cos xentilicios en galego. Ti sabes o que é un xentilicio? Un xentilicio é o que nos di de onde é unha persoa. É un adxetivo. Se alguén é de Galicia é... Exacto, é galego. Se unha persoa é de Muntín, chámase... Muntina e Muntino. Seguimos viaxando. E se unha persona de Coruña é... Genial! Coruñés e coruñesa. E agora, máis difícil. Como se chamaría unha persona de Vigo? Correcto! É vigués ou viguesa. Imos xogar un pouco. Se eu digo Santiago de Compostela, ti dis Compostelán ou compostelá. Moi ben. Última pregunta. Ti de onde és? E como se chama o teu xentilicio? Moi ben. É viguese ou viguesa. Ti de onde é? Qual é o seu xentilicio? Boa, dar. Agora...